Situar o de Virxe de Peregrina na primeira división dos albergues de Galicia. Ese é o obxectivo das obras de modernización que a Xunta está a impulsar nestas instalacións pontevedresas. Os traballos acaban de arrancar coa retirada do amianto do tellado. Hoxe estáse procedendo a actuar na parte onde aglutina o gordo das obras, que é a cuberta, vaise a sustituir por completo a cuberta. Estaban procedendo á retirada do amianto. Pero as obras van máis alá, cun investimento de 428.000 euros, renovarase o peche exterior, reforzarase o seu illamento térmico e acometeránse diversas melloras no seu interior. Outras das importantes melloras afecta o que é a carpintería exterior do edificio, onde se van a sustituir todas as ventás. Xa no interior vai haber un pavimento, instalarase un pavimento novo, será a instalación dun sistema de calefacción mediante suelo radiante. O delegado da Xunta en Pontevedra chegabas esta mañá ata esas instalacións coincidindo co inicio dos traballos, canda el o presidente da Asociación de Amigos do Camiño Portugués. Necesitábase esa obra que se vai facer, esta obra que se está facendo, porque é verdad que este ano facemos 24 anos deste albergue e é a primeira reforma que se fai estes 24 anos. Nós que levamos estes 24 anos aquí atendo aos peregrinos e atendendo ao albergue, e realmente non parece que pasaran 24 anos, porque é moito cariño e dedicación que se fai aquí, ademais de xeito voluntario. Este proxecto está marcado no plan de mellora da rede de albergues públicos de peregrinos de Galicia. Os traballos vanse prolongar durante os vindeiros 6 meses.